Son María Reimóndez, hoxe estou aquí no Culturgal para falar deste libro que se chama Banacán Benvidas. É un libro que editamos en Implicadas no Desenvolvemento, que é unha organización que presido, que traballa no eido da cooperación ao desenvolvemento, pero que entende que tamén traballar para erradicar a pobreza implica dar voz. E este libro é unha compilación de poetas de Tamil Nadu, que é o estado da India onde traballamos, un estado que ten o seu propio idioma, tamén a súa propia cultura, e de poetas galegas, entre as cales podemos destacar a Marilá Alexandre, a Marta da Costa, a Yolanda Castaño, a Yolanda López, María do Carmo Krukenberg, Chus Pato e eu mesma. Falo deste libro porque creo que é unha maneira moi interesante de achegarse a outras culturas, é un proxecto que a mí me motiva profundamente pola relación que me une a India, e tamén porque é un anticipo do seguinte proxecto no que estou neste momento, que é a elaboración dunha compilación de poetas galegas e etíopes que será publicada no 2009 e que persegue os mesmos obxectivos que este libro, que é visibilizar o traballo das poetas, das mulleres, romper cos estereotipos que moitas veces temos das mulleres nos países en vías de desenvolvemento e demostrar que aí tamén hai cultura, tamén hai palabra e tamén hai formas transgresoras de estar na sociedade.